Ola, que tal? Unha nova película neste caso, que vos vou deixar aquí un pouquiño de información para que saibades que está doblada en galego. The Housemaid, a asistenta, pasou aí non moito polos cines e chegou a nós, pois, entre decembro e xaneiro, do 25-26. De feito, teño aquí a chuleta grazas a Uxío Couto Carballido, que ten aquí a páxina da dobraxe.com, interesantísimo. Se queredes, entrade, buscade toda a ficha e a ver se podo deixárvola abaixo no cadro. Interesante. Bastante boa, a verdade. Ten un final moi inesperado, así que quedade a ver o final. Polo momento que se sei que está en Prime, pero está de pago. Está en MGM, en Metro Goldwyn Mayer. Ainda está de pago tanto compra como aluguer, pero bueno, en nadiña estará xa no catálogo de Amazon Prime. Asistenta de Housemaid, película, Amazon, axustada por un servidor, Julio Lorenzo, dirixida por Ana Maciñeiras, impresionante a dirección, e traducida por Madalena Sánchez. O equipo de produción habitual de Iberolusa, Jessica e Paula, Paula e Jessica, e nos papéis principais está facendo a Sydney Sweeney Tamara Pérez. Está evolucionando esta muller, pero moi ben, tanto en castelán como en galego. Xa fixo cousiñas en castelán que tamén vos porei nalgún short. Despois, a Amanda Seyfried fixo a Chelo Díaz, que podo dicir de Chelo, impresionante, e o protagonista, entre las dúas, está Brandon Sklenar, que é Juan Miranda, tamén alucinante. E aparte destes tres protagonistas, despois pois anda por aí San Escalera, Javier López, Unai Padín, tamén un rapaz novo que está mellorando moitísimo, Raquel López tamén está facendo os seus primeiros pasos na dobraxe, está Ana Lemos, Monse Davila, Irene Martínez tamén, vamos incorporando voces novas á dobraxe, Laura Nogueiras tamén, unha voz nova, Javier López, Alfonso Agra, Juan Francereijo, Iris da Riva, Ramón Pouso, moitísima xente que participou nesta película e que tedes que ver en galego. Recordade, dadelle o botón do galego, cambiade a configuración e, ademais, suscribidevos, comentade e compartide. Seguiremos con cousiñas nestes pequenos shorts que fago aquí nesta canle para que saibades que facemos moitas cousas en galego e que están nas plataformas. Dadelle, escoitado en galego. A ver se vos gusta. Abur!